Co gallo da celebración dos Días Europeos do Patrimonio, a Deputación da Coruña volverá a poñer en marcha unha serie de actividades entre o 30 de setembro e o 5 de outubro. Nesta segunda edición, as Xornadas Europeas do Patrimonio buscan recuperar o patrimonio arquitectónico do pasado, pero con visión de futuro. Ten un lema moi interesante, moi bonito, que é patrimonio arquitectónico, fiestras ao pasado, portas ao futuro. Basicamente se centra no patrimonio arquitectónico que temos na provincia, un patrimonio moi singular, e que aquí fixemos unha escolma de algúns exemplos dos máis interesantes, algúns pouco coñecidos, outros ao mellor un pouquiño máis, que queremos que son interesantes pois transmitir e dar a coñecer á cidadanía. A nave de Conservas Cerqueira en Ribeira, onde esta mañá se presentaba o programa, será un dos elementos patrimoniais a visitar xunto con outros espazos de especial interese, como as minas de San Fins en Lousame ou a central hidroeléctrica do Tambre en Noia. Como alcalde, pois tamén me gustaría destacar unha cuestión e informarlle á veciñanza de Ribeira e tamén de todo o país que estamos comprometidos con que este patrimonio sexa un patrimonio a conservar, que non se modifique nin unha soa viga das que están aquí instaladas e, por tanto, como Concello, imos esforzarnos para que este patrimonio poida ser un espazo para todos e todas e, por tanto, que poida ser tamén un espazo de uso e desfrute para toda a veciñanza. Estamos nesas xestións e este é un primeiro paso moi importante para que a xente empece a coñecer Cerqueira, toda a súa potencialidade. Sobra dicir que este espazo ten moitísimas posibilidades de albergar calquera tipo de evento, de actividade, e poñendo en valor, sobre todo, dous sectores que para Ribeira son fundamentais, como é o sector do mar e tamén o sector da conserva. Ademais das visitas guiadas, desenvolveránse obradoiros e actividades divulgativas para nenos, tanto no Pazo de Mariñán como en diversos espazos patrimoniais de toda a provincia. Temos que aproveitar estas xornadas, obviamente, primeiro, como argumento de celebración para facer esas visitas que de outra forma non podemos facer, para ter en conta que son as visitas transversais, porque imos contar desde a rapazada dos centros escolares que van visitar Mariñán, o Forno do Forte ou outros lugares, ata xente pois, que normalmente non se achega ao patrimonio dunha forma activa e que esta vez, co motivo destas xornadas, pois o vai poder facer. E o que quero xa para rematar, simplemente, pois que utilicemos estas xornadas para lembrarnos que o patrimonio moitas veces é o último que temos en consideración nas administracións. Os interesados en participar nestas xornadas poderán inscribirse a través dun formulario colgado na web da Deputación da Coruña a partir do próximo luns ás 12.